A Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado organiza un ano máis as actividades de lecer e tempo libre para os xóvenes de idades entre 9 e 17 anos a través da campaña de verán. Falamos ca directora da Casa de Xuventude de Chantada que nos informa máis polo miúdo en que consisten e que deben facer todos aqueles que se queiran inscribir. Hai varias modalidades, unha para rapaces entre 9 e 17 anos, que son os campamentos propiamente ditos, que hai, por exemplo, campamentos na praia, na montaña, campamentos de bicicleta, de recreación, de vela, de deportes marinos, de equitación, de horta, de inglés, de teatro. Bueno, hai distintas temáticas dentro dos campamentos. Cada un pode escoller a temática que máis se axusta aos seus intereses e tamén, claro, de acordo ca idade dos rapaces, que sempre se distribuyen por grupos de idade, 2, 3 anos máis ou menos. Despois hai, ademais dos campos estes para os rapaces, hai campos de traballo e actividades para xóvenes entre 18 e 35 anos, que son campos de traballo e actividades de lecer e tempo libre en albergues, que solen ser actividades de aventura, como kayak, como tamén vela, actividades de risco como barraquismo, que son para xóvenes entre 18 e 30 anos. Tamén hai campos de traballo noutras comunidades e tamén no estranxeiro que poden solicitar estes xóvenes. Para solicitarlos simplemente teñen que dirixirse aquí, á Casa de Xuventude, en horario de tarde. Para os campamentos de verán dos xóvenes menos de 18 anos, antes do 16 deste mes de abril, e para os campos de traballo, iso é por orden de inscripción. Xa hai un teléfono da Xunta de Galicia, que se pode ver toda a información na páxina web xuventude.net, podes acceder a toda a información e chamar este teléfono para reservarse a cada un o campo de traballo que queiran acceder. En Chantada hai moitos mozos que escollen esta alternativa de pasar uns días de verán. Dende logo que non se debe pasar mal, xa que o que participa só é repetir. Sí, de Chantada, sobre todo nos campamentos para menores de 18 anos, hai moita xente que participa ano a ano e cada ano vanse incorporando novos rapaces porque, claro, empezan a partir dos 9 anos, entonces sempre se van incorporando algúns novos e os que van unha vez solen repetir porque quedan encantados cas actividades. Unha boa oportunidade para coñecer a outros rapaces e unha boa excusa para chegarse un ano máis ata a praia. Si, coñeces xente da tua edad, coñeces outras actividades e sobre todo aquí en Chantada o que piden moito é actividades de praia, porque ao ser un sitio de interior a xente quere achegarse ao mar, as actividades náuticas, actividades de recreación no medio marino. Todos os interesados xa poden facer a súa reserva de praza na Casa da Xuventude de Chantada en horario de tarde.